Ola e benvidos á sexta edición do Tico Diario, un informativo diferente e con protagonistas que vos resultarán familiares. É vendres 13 de abril e comenzamos coa noticia da semana, da man do noso compañeiro Xaver López Acevedo. Bos días, Xaver, que nos traes hoxe? Bos días, Nicolás, pois verás. Hoxe imos amosarvos como vestían os nosos antepasados, en concreto, que roupa usaban os lucenses dai un século en días de festa e os domingos. Isto é posible grazas a unha interesante exposición que poderemos ver ata 1 de abril en Lugo. Pero o mellor é que participedes na visita guiada que vos propoñemos no seguinte vídeo. Aí o tedes o refaixo de la tricolor e unha baixeira. Hai prendas que nos amosan como nos vestíamos hai centos de anos. Estes traxes proveñen de varios concellos da provincia de Lugo. Este traxe, ademais, creo que é dos que puxemos na exposición na cartela, que é de Castro de Riberas de Lea, porque é unha sorte, foi unha sorte xa no seu momento, e atopar dúas pezas tan importantes como é a lenza e a baixeira na mesma casa. Eso xa non é o normal, digamos, non? Pero, ademais de todo, logo apareceu o que é o refaixo de lá, que, ademais de ser antigo, é fermosísimo. Agora podemos coñecelos grazas a esta exposición na Capela de Santa María e o intenso traballo de fondo do colectivo lucense Traxandaina, que porta a porta foi recolléndoas polas huchas das casas da provincia. Entón empezas a preguntar pois, como vestían, como iban, e vai nos levando a primeiro a conectar con xente que levaba 30 e 40 anos xa estudiando este tipo de traxes. Con motivo esta fin de semana dos Días Europeos da Artesanía, arrancou a primeira das visitas guiadas que a Deputación, a través do Centrad, organizará ata o 1 de xullo para divulgar este proxecto. Todo sería do camiño primitivo da exposición que fixemos. Estou descubrindo porque, claro, hai moitas cousas, porque eu non me documentei, o sea, eu que me contaban meus pais, miña abuela e cousas así, pero despós, por exemplo, os mandiles, eses que están na cabeza, na miña aldea teñen outra historia. Pódense ver mantís, mantelas, refaixos e ata ouribería típica galega, un proxecto único que ve a luz tras anos de traballo e que ven de recibir o selo do Ano Europeo do Patrimonio. Chegar aquí, que naide pense que foi un camiño de rosas. Había moitas espiñas no camiño e gracias a Pilar García Porto, en esta ocasión, foi posible montar esta exposición. Os interesados en participar nestas visitas programadas para os vindeiros meses deben inscribirse no formulario que está disponible na web da Deputación. Pois aí queda a noticia desta semana. Trasladámonos agora a Fonsagrada. Ali está o noso corresponsal, Adrián Lamas. Adrián, hola, por que estás hoxe aí? Hola a todos e todas. Pois veredes, atopome no Concello da Fonsagrada, en plena montaña de Lugo. Aquí ven de celebrarse a Ruta dos Lobos. Trátase dunha proba cicloturista na que participaron deportistas de toda Galicia, Asturias e León. O bo tempo contribuiu ao éxito desta edición. Nos fixemos unha ampla cobertura que recollemos nesta reportaxe. Minuto de silencio polas vítimas nas estradas e comezo da marcha. Con este ambientazo na Praza do Concello da Fonsagrada e un biker especial esta edición, un aplauso para Martín, que nos acompaña hoy desde aquí, mucha suerte. Arrancaba a quinta Ruta dos Lobos. 450 ciclistas de varios puntos de Galicia e comunidades como Asturias, León ou Madrid desfrutaron dunha das rutas cicloturistas máis agardadas do ano polos afeccionados a mountain bike. Participo a lo largo del año en unas cuantas y pocas también organizadas como esta. Una prueba con tres percorridos en ruta segundo o nivel de exigencia que se desenvolveu sen incidencias en a que en contra de toda predición, al final o tempo acompañou. Do que non se libraron os participantes foi dun terreo blando a causa das chuvias nas últimas semanas que lles obrigou a realizar un esforzo maior. En algúns tramos como este, imposible baixar en riba da bicicleta. Aquí sabemos a lo que venimos. O importante, probar e disfrutar a seguro. Hice la corta, venía con idea de hacer la larga, pero tuve ahí un pequeño choque con un árbol y un problema técnico, entonces hice la corta. La primera vez que vengo y me encantó, muy bonita. Porque esta é unha ruta para contemplar as vistas en riba da bici. Yo iba disfrutando, aunque fuéramos bajando, subiendo con el anzuelo en la boca, como se suele decir,
entre los embalses, la cascada. Yo me hice una pila de selfies. Porque a mayor satisfacción es pasar por meta, donde todos ya se sienten ganadores. Comentan a ruta y fan los últimos selfies de la jornada. En definitiva, balance positivo para una cita que siempre deixa con ganas de más. Volveremos, ¿no? Si está volviendo salud, volveremos. E un fin de semana en esta vila de montaña, na que se colga o cartel de cheo total. Qué buena noticia, qué buena pinta ten esa ruta. Sigamos con nuestro informativo. Llegamos ahora a Tico Enquisa. Hola a todos e todas. Hoxe atópome aquí rodeado de compañeiros aos que lles vou pedir colaboración ás seguintes preguntas. Cal é a túa afición e por qué? A miña afición é o baloncesto porque cando o fago, pois desconecto dos estudos e de máis cousas. Cal é a túa afición preferida e por qué? A miña é o buceo porque podo ver e disfrutar do fondo mariño. E a ti, cal é a túa afición favorita? A miña é tocar o piano, gustame moito a música, e axúdame moito a desestresarme e a relaxarme. Aquí tedes as opinións destes amables colaboradores. Isto é todo. Ata pronto. Ata aquí a actualidade. Así despedimos hoxe este Tico Diario. Moitas grazas participantes do CPR Fingoi de Lugo pola súa colaboración, así como a todos os que fixeron posible facer este programa. Imos agora coa información do tempo. Moi buenos días. Hoxe explicaré o tempo desta semana. Como vedes, no mapa de Europa fai moito vento, unha borrasca moi forte, tamén na España, tanto máis no norte, o sea, no este, bueno, ui. Na provincia de Lugo fai moito calor polo norte, como Ribadeo, Foz, pero na provincia de Lugo tamén fai chove. No norte, digo no sur, no Ourense, fai de todo, choivas, néboas, de todo. En oeste, na Coruña, no de Santiago, como sempre, algunhas choivas e algún sol. Bueno, aquí os dejo co tempo desta semana, que disfrutedes moito do que queda.